A Escola de Rubiáns nos días previos a fin de curso organiza a súa festa do deporte. Cada ano dedica a unha disciplina e este ano elixida foi o Kempo. Si, hoxe celebramos a nosa festa do deporte. Todos os anos rematamos o penúltimo día de curso cunha festa para coñecer un deporte novo, dos que son un pouco menos coñecidos entre o alumnado. E este ano o deporte elixido é o Kempo. Con esta actividade, o colexio busca promocionar a actividade física e a ingesta de alimentos saudables. Pois seguir promocionando a actividade física e a ingesta de froita. Nos temos un programa que é Ponte as pilas e móvete, no que intentamos fomentar hábitos de vida saudables no noso alumnado, fomentando a actividade física e tamén tomando froita e produtos do mar. A xornada iniciouse cunha charla para coñecer o Kempo, continuou cunhas clases prácticas e rematou cunha entrega de premios. E entonces fan unha parte primeiro na que lles explican e lles amosan o deporte e logo unha parte práctica para que eles tomen un pouquiño de toma de contacto co deporte. E logo rematamos cunha entrega de premios ao alumnado que máis fruta tomou durante o trimestre, que o levamos facendo durante todo o curso, e un sorteo entre os que participaron e, algunha entrega de premios máis de torneos e por colaboracións en actividades que estamos facendo. A práctica do Kempo foi a parte que máis gozaron os alumnos. Aprendemos moitas posturas, é un deporte que aprendes moito, pero que tamén vai relacionado co colexio. Se non tes estudos non podes practicar Kempo. Por exemplo, estános aprendendo agora a como caernos para non facernos tanto dano e non romper unha muñeca, porque dixo que sempre cando alguén vai caer só le poñer a man. Sí, hai que poñer o cu. Mañá será o último día de clase e pecharán o ano académico co festival de fin de curso.